Pois benvidas, benvidos, imos retomar a sesión de Pensar con Orgullo coa ponencia da profesora Beatriz Suárez Briones, é profesora da Universidade de Vigo, de Teoría da Literatura e Literatura Comparada. Ademais, bueno, penso que de sobra coñecida a súa traxectoria vencellada aos movementos lésbicos e feministas en Galiza. Para min é moi especial presentala por unha cuestión xa particular que eu penso que nunca comentei con ela. E cando eu, na miña traxectoria persoal, comecei a politizar a miña sexualidade, todos os textos e todas as referencias que eu tiña proviñan de contextos pois estatais ou de fora, incluso estranxeiros, no? Pois eu lía moito a Paco Vidarte, lía moito a Paul Preciado, Judith, bueno, en fin, autoras e autores relevantes. E de repente atopeime con que había xente aquí en Galiza que tamén estaba pensando dende unha posición lésbica e queer, unha posición complexa en moitos debates e que a verdade é que foi unha inmensa alegría e para mí foi importante descubrir que tamén aquí en Galiza podemos pensar o que implica a política das nosas sexualidades, non? Neste sentido, quero agradecerlle o Consello da Cultura Galega, especialmente a Comisión de Pensamento, a Carme Adán, perdón, que non me lembro do, sí, a proposta desta xornada. Bueno, penso que é importante que teñamos espazos para reflexionar, como dicía antes, tamén aquí dende Galiza. Beatriz Suárez Briones fixo a súa tese co título Hermenéuticas da sospeita, teorías e críticas literarias feministas, dirixida pola doctora Iris Zabala, que era catedrática naquel momento da Universidade de Utrecht, en Holanda, e ademais ten a curiosidade de que foi a primeira tese feminista defendida nun ámbito académico da filoloxía, o cal penso que tamén é un mérito que podemos rescatar. Esta é unha verdadeira presentación arqueolóxica. Eu, en fin, creo que podíamos movernos máis cara ao presente. Vale. É autora de moitos artigos de investigación, moitos libros que abondan estas cuestións. Estaría ben rescatar, por exemplo, un libro do que foi editora, Las lesbianas no somos mujeres, en torno a Monique Wittig. Eu penso que tamén rescatar o pensamento de Monique Wittig é toda unha hazaña, teríamos que pensala todavía máis nestos momentos, non? E, bueno, non vou seguir entón con este exercicio arqueolóxico, como di ela, e vos deixo para que poidamos disfrutar da súa presentación. Moitas gracias. Bueno, moitas grazas. Moitas grazas, Enrique, por ser breve, remontarse ao presente, e moitas grazas a Carme Adán por terme convidado a estar aquí hoxe e, por suposto, ao Consello da Cultura Galega por, bueno, pois, por atreverse a facer tamén eventos como este, porque eu sempre alí por donde vou por Galiza, digo, porque apenas hai, non son poucos, entón temos que congraciarnos cada vez que hai un, e un que nos permite pensar en conxunto, pensar colectivamente cuestións que nos atinxen tanto e tan profundamente como son estas: que somos, que somos, que suxeitos somos e como ser suxeitos disidentes nos custa ás veces ata a vida. Eu me presento como unha feminista lesbiana queer, que é o que son, e sei que este sintagma a base de tres palabras, de tres sustantivos pegados, no? Ás veces é problemático e hai cousas aí dentro que chirrían, o sea, non é unha transición suave entre cada un destes ou unha convivencia suave entre, non hai unha convivencia suave entre estes elementos, hai asuntos chirriantes e que chirrían incluso, non só chirrían nas orellas, sino que chirrían tamén dentro de nós, e entón eu O sea, o que querería facer hoxe aquí é presentarvos un pouco a historia dos conceptos fundamentais, das autoras fundamentais que nos trouxeron ata aquí. Porque a min como feminista sempre me preocupa que o feminismo aprendera tan pouco de algunhas pensadoras que pensaron do modo máis radical posible o cambio de mundo que en realidade buscamos, non? Entón, vou facer un percorrido histórico, pero ao fío das miñas necesidades discursivas e ao fío das miñas preferencias, insisto, polos fitos deste pensamento que nos permite aquí e agora ser feministas, lesbianas, queer, a pesar de que esta ensamblaxe é, como diría Lauren Berlant, unha ensamblaxe criminal de conceptos, non? Bueno, pois feministas, lesbianas, queers de toda condición chegamos ata aquí. Somos, obviamente, non só nós, senón que o queer en xeneral, a herdanza de movementos contraculturais e de liberación que van xurdindo a partir da metade do século XX, pero fundamentalmente de dous movementos, non? O movimento feminista e o movimento LGTB. O logro fundamental destes dous últimos movementos, como corpus teóricos e movementos políticos, foi facer das mulleres, das lesbianas e dos gays suxeitos políticos. A falla deste programa que acabaría producindo o queer foi perder o seu poder subversivo ao facer de muller, de lesbiana, de gay, identidades construídas sobre subxectividades estandarizadas seguindo un modelo ideal e idealizado e cego, cando non directamente insensible ou mesmo hostil ás diferenzas. Todos os suxeitos abyectos sabemos que as marxes son lugares de produción de discursos e accións que minan ao heteropatriarcado, que o mundo ao que aspiramos non só non está cego ás diferenzas, nin as prolonga como un instrumento de opresión, senón que se constrúe dende as diferenzas. Asumir as diferenzas implica un cambio de posición epistemolóxica, ética, ideolóxica, política. Unha epistemoloxía perversa, chamouna Eve Sedgwick. Queer é a súa linguaxe. Pensamos queer, facemos queer. E aquí hai que recordar que a acción non representa ningunha esencia ou identidade interior ao suxeito, porque, como sinalara Judith Butler, a acción non é expresiva, a acción non expresa ao suxeito, senón performativa. Para min, esta é a diferenza radical co feminismo non queer e co lesbianismo feminista non queer. Xa o dixo Monique Wittig meridianamente claro no seu "A mente hetero" fai nin máis nin menos que 40 anos. E efectivamente este ano ademais se cumplen tamén os 50 de Stonewall, así que estamos de varios cumpleanos de décadas, non? Na "Mente hetero", Monique Wittig dicía: "A mente hetero non pode concebir unha cultura, unha sociedade onde a heterosexualidade non ordene non só todas as relacións humanas, senón tamén a mesma produción de conceptos e inclusive dos procesos que escapan á conciencia. Os discursos da heterosexualidade oprímenos no sentido de que nos impiden falar a menos de que falemos nos seus termos. Todo o que a cuestiona é inmediatamente descualificado como elemental, básico, sin sustancia. Estes discursos négannos toda a posibilidade de crear as nosas propias categorías. Home e muller son conceptos políticos de oposición. Para nós, isto significa que xa non pode haber mulleres e homes e que como clases e categorías de pensamento ou lenguaxe teñen que desaparecer mulleres e homes política, económica, ideolóxicamente". Isto é do 78. Eve Sedgwick, en "Queer and Now", un ensaio escrito no 91, reflexiona, entre outras cousas, sobre a violencia que se exerce sobre los adolescentes queer pola familia, polo profesorado, polas institucións. e as ideoloxías relixiosas, polo persoal de servicios sociais e o sanitario e de saúde mental, e denuncia como ser queer é ser unha vítima e, con sorte, unha supervivinte desa violencia sistémica. Pero tamén é ser a resistencia a ese sistema que exixe o axuste total á normalidade, normalidade de sexo, xénero, sexualidade. Por iso, para Eve Sedgwick, en este Queer and Now, queer alcanza o seu verdadeiro sentido cando vai vinculado á primeira persoa. O único que fai verdadeira a descripción queer é a compulsión de usalo na primeira persoa, di ela. Moi pronto na vida dos movementos de liberación das mulleres e homosexual, a finais dos anos 70, produciuse unha crítica revulsiva ao privilexio do xénero ou da preferencia sexual sobre outros aspectos da identidade. As feministas negras e lesbianas criticaron ao movimento feminista por cinguirse a intereses propios do liberalismo burgués, igualitarista, branco, heterosexual e imperialista, e defenderon a necesidade de facer interseccionar as identidades raciais, sexuais, étnicas, de xénero e de clase. E o mesmo ocorreu no movimento lesbigay, do que se denunciou a súa deriva branca, burguesa e asimilacionista. Esta crítica fíxose posible pola emerxencia de alteridades discursiva e políticamente moi belixerantes que, dende a súa propia experiencia de exclusión e dende o seu activismo ou das súas comunidades e servíndose dos instrumentos conceptuais do postestructuralismo, problematizaron a idea dunha identidade e unha identidade estable, homoxénea, muller e home. A partir de aquí vou facer digamos, esta cala en pensadoras e en conceptos que me interesan, pero non esta narración vai a seguir o fío das miñas necesidades discursivas, insisto. En absoluto ten vontade teleolóxica, nin quero que entre os textos se pense que hai unha relación causal de causalidade, porque moitos destes textos e autoras é certo que son contemporáneos, é certo que son escritos dende un pensar que é epocal, que pertence a unha xeración, pero incluso moitos destes textos, que todos eles son fundamentais para o feminismo lesbiano e queer, non, todos estes textos, digo, ou algúns destes textos, na súa época pasaron prácticamente desapercibidos e explotaron décadas despois como balizas, non?, que nos ensinaron a iluminar, que nos iluminaron, vamos, o camiño en construcción do feminista lesbiano queer, non? A obra de Judith Butler, por exemplo. A obra de Judith Butler é paradigmática neste sentido ao desenvolver en profundidade a idea de que as identidades serven como categorías normalizadoras a rexímenes regulatorios. Esta inspección deconstructiva da identidade de xénero comezou con Gender Trouble, con o xénero en disputa, o traduciron ao español anos despois. Con este libro Butler oponse frontalmente e, é máis, invirte, e este movimento é radicalmente inédito, invirte a forma habitual entón no ámbito da teoría feminista e dos estudos das mulleres de pensar o sexo como o material biolóxico en bruto, así o denominara Gayle Rubin en aquel maravilloso texto, artigo do 75, o tráfico de mulleres, non? O sea, pensar o sexo como o material biolóxico en bruto ao que se sobrepón o xénero. O xénero, para Butler, en cambio, é un mecanismo productivo, xera suxeitos que non existen a priori, senón que son creados na fábrica da cultura, dun modo similar àquel en que os obxectos manufacturados son producidos no traballo de produción das fábricas. E para que exista o xénero deben existir homes e mulleres sobre os que impoñelo. É dicir, o xénero inviste ao corpo do seu sexo. O sexo xa está xenerado. O sexo non é a base biolóxica do xénero, senón o seu efecto máis poderoso. É dicir, non hai un sexo prediscursivo, punto de referencia estable sobre o que actúan e ao que se sobrepoñen as prácticas de xénero. Xénero e sexo son produtos discursivos e que teñen un efecto de verdade. Malia ser produtos dos discursos culturais, preséntanse como a verdade que precede, que preexiste a eses discursos. No canto de ser sustancia interior, esencia, o xénero é efecto de actos reiterativos que crean a ilusión de que existe un núcleo inmanente e constitutivo do ser. Os actos que actúan, e insisto na redundancia, os actos que actúan o xénero producen unha apariencia de realidade e de esencialidade e difuminan o seu carácter construído por sistemas regulatorios fortísimamente normativos que impoñen quen e que é intelixible e pode existir, e quen, que suxeito, é inintelixible, abyecto, enfermo, criminal e debe ser curado ou eliminado. Ademais, a ilusión dunha identidade de xénero e sexo innata, esencial ao que somos, serve aos propósitos da regulación da sexualidade no marco obrigatorio da heterosexualidade. Pero as intervencións discursivas e políticas e as prácticas disciplinarias que xeran, e uso mantenta outra vez a redundancia, un xénero evidente e intachable, son escamoteadas para facer do xénero natureza. Agora ben, que o xénero sexa performativo non quere dicir que sexa voluntarista, que se poda actuar ou non a vontade, como si existise a posibilidade de crear libre e conscientemente a propia identidade. En Corpos que importan, un texto do 1993, Butler insistiu na idea de que a performatividade non é performance, porque a performatividade non é algo que o suxeito actúa, iso é a performance, senón o proceso a través do que o suxeito é constituído. En Desfacer o xénero, do 2004, prosegue este traballo de Zappa dos conceptos de xénero e sexo, e así, en este texto, bueno, en un dos capítulos deste texto, que se titula precisamente Regulacións de xénero, interroga: hai un xénero que preexiste a súa regulación ou é o caso que, ao estar suxeito á regulación, o suxeito xenérico emerxe producido en e a través desa forma particular de suxección? Non é a suxección o proceso mediante o cal a regulación produce o xénero? Para inmediatamente concluir, é importante recordar polo menos dúas advertencias sobre a suxección e a regulación derivadas dos estudios Foucaultianos. Unha, o poder regulatorio non só actúa sobre un suxeito preexistente, senón que tamén conforma e forma a ese suxeito. Mais aínda, cada forma xurídica do poder ten o seu efecto productivo. E dous, quedar suxeito a unha regulación é tamén ser subxectivado por ela, isto é, ser creado como suxeito precisamente ao ser regulado. Con esta observación, Butler enfriaba aquela certa euforia posmoderna de xéneros e sexos que caracterizou a un sector da teoría queer a finais do século XX, no? Alá polos 90, que enfatizaba a posibilidade voluntarista e autocreativa de xénero e sexo, a súa infinita manipulabilidade e tamén a súa ilimitada disponibilidade feita a medida das necesidades e gustos das persoas. En 1990, o mesmo ano en que vía luz o xénero en disputa, Eve Sedgwick publicou Epistemoloxías do armario, libro en que criticaba a tendencia a entender a identidade sexual en base ao obxecto de desexo, en base ao xénero do obxecto de desexo. O seu libro é un exemplo extraordinario do cambio de perspectiva teórica e política que se estaba producindo na contorna teórica e activista das políticas da identidade. Para Sedgwick, a forma de entender a identidade sanciona e revalida. No canto de deconstruir e recusar a heteronormatividade, a súa lóxica argumental e as súas institucións. Por certo, heteronormatividade é un concepto que aquí aínda non existía, aquí no 90, no? É un concepto que crea Michael Warner no 1993 e uns anos máis tarde el mesmo e Lauren Berlant o definen así, e cito a ela e a el, non? Que traballando xusto en Fear of a Queer Planet, as institucións, heteronormatividade, non? Sería as institucións, estruturas de pensamento, orientacións e prácticas que fan da heterosexualidade non só algo coherente, é dicir, organizado como unha sexualidade, senón privilexiado. A heteronormatividade non é heterosexualidade, senón heterosexualidade obrigatoria ou institución política, como tamén antes comentou Lorenzo, non? Analizar a heteronormatividade permite reconsiderar os rituais, os costumes, a apariencia, os privilexios e dereitos asociados coa heterosexualidade, branca e burguesa sobre todo, e visibiliza o feito de que a heterosexualidade é tamén construcción cultural, un produto que é presentado como natureza. E Yves Kosofsky, en Epistemoloxías do armario, que lle dá voltas ao concepto de identidade sexual, non, di: é sorprendente que das varias dimensións nas que a actividade sexual dunha persoa pode ser diferenciada das de outra, dimensións que inclúen a preferencia por certos actos, por certas zonas corporais ou por certas sensacións, por certos tipos físicos, por certa frecuencia dos actos, por certos investimentos simbólicos, por certas relacións de poder, por certas gustos na idade, por certas especies e número de participantes, etc. Precisamente unha, o xénero do obxecto de desexo, emerxe no cambio de século, e aquí ela se refire de século XIX ao XX, que é a etapa na que, como tamén comentou antes Lorenzo, o texto tamén de Foucault, Historia da sexualidade, no seu primeiro libro, non, di que aí se produce este cambio epistemolóxico e se crean estes suxeitos que van a chamarse homosexuais, heterosexuais. Non? Bueno, pois di ela, o sea, precisamente de todas as posibilidades, unha soa, o xénero do obxecto de desexo emerxe e permaneceu desde entón como a dimensión por excelencia, esa a que ora chamamos orientación sexual. Unha categoría ou dimensión esa que para ela volveuse ubicua e non fai senón reificar a hexemonía da heterosexualidade ao manter a relación binaria hetero-homo baseada no par home-muller, sustento e alicerce do pensamento dualista. Pero outra lóxica contrahexemónica se estaba producindo en paralelo a esta e viña construíndose na escritura e a práctica de outras pensadoras e activistas asociados co radicalismo sexual. Por exemplo, Pat Califia e Gayle Rubin defendían que os termos gay, lesbiana e heterosexual son corsés limitados e limitadores como categorías de identificación sexual. Elas, que se movían nos círculos do feminismo lesbiano prol sexo e SM, serviron de portavoces, entre outras, das autodenominadas pervertidas sexuais nas guerras do sexo dos anos 80 nos Estados Unidos. Sostiveron elas que as prácticas sadomasoquistas transgreden a liña supostamente inviolable entre homo e hetero, que o sexo entre lesbianas e gais nun encontro sexual SM non é heterosexualidade, dado que o xénero das persoas participantes non é un aspecto trascendente nin definitorio. Entón, hai sexo entre homes e mulleres que non sexa heterosexual? Se é así, a todopoderosa e omnipresente, ubicua, como diría Eve Sedgwick, dicotomía homo-hetero parece inapta, senón directamente inepta, para explicar unha boa porción da sexualidade humana. Se hai vida máis aló ou máis acó da hetero-homo, do par hetero-homo, para que mantelo? A quen beneficia seguir mantendo este par? A teoría queer é, entre outras cousas, unha resposta a esas preguntas. No último libro de Eve Sedgwick, que se traducí, por certo, o ano pasado, grazas ao esforzo persoal de María José Belbel, Tocar a fibra, este é un libro que Eve Sedgwick escribe hai uns 10 anos, non? Cando ela está enferma de cáncer e loitando por vivir, non? E, bueno, é unha batalla que perde. E escribe Tocar a fibra, que é un texto que temos que ler as persoas que nos interesa a teoría dos afectos, porque aí Eve Sedgwick construe e tece esta teoría de maneira, bueno, tremendamente emotiva, non? Como dá o falar dende a proximidade tamén da morte, non? Do coñecemento da propia mortalidade, en fin. E di Eve Sedgwick aquí, que eu cando a coñecín, Eve Sedgwick xa estaba enferma e era a persoa máis optimista, vitalista e sabia que eu coñecera, non? E apenas parecía que fora a morrer. Xa estaba tan chea de vida que era imposible que fora a morrer, non? Di ela: "A partir dos anos 60 do século XX, sobre todo, van incrementándose en Occidente as referencias a enfoques non dualistas en todo tipo de discursos, académicos, profesionais ou populares en ámbitos tales como a física, o xénero e a sexualidade, a arte, a psicoloxía e a psicoanálise, a deconstrucción, as relacións poscoloniais, a pedagoxía, a relixión e a espiritualidade, a raza, a problemática ligada á mente e corpo, etc. Entre outros moitos campos do saber. Pero, por suposto, é bastante máis fácil deplorar os confusos e tendenciosos efectos dos modelos do pensamento binario e denunciar a súa incesante estucia que articular ou moldear outras formas de pensamento. Para min, a teoría queer é un destes intentos." Volvendo, entón, dando un paso atrás, alá polos anos 80 nos Estados Unidos, Gayle Rubin e Judith Halberstam fixeron intelixibles toda unha variedade de prácticas e identidades de subculturas sexuais lésbicas, estigmatizadas e consideradas incomprensibles, inasumibles, desagradables para o feminismo heterocentrado, pero tamén para as lesbianas políticas e ademais incoherentes, ao non seguir a obrigada transitividade de xénero, sexo e sexualidade. Judith, entón Judith, agora Jack, Judith Halberstam fixo en Female Masculinity, que se traduciu ao español como Masculinidade de muller, non? Ao analizar diferentes formas de expresión da masculinidade e estilísticas sexuais das lesbianas butch, suxeitos considerados abyectos, aberrantes e repulsivos por demostrar que a masculinidade non é unha propiedade intrínseca dos machos humanos heterosexuais. A liña de traballo de analizar o xénero como drag, como transformismo, como actuación, fora usada xa de xeito pioneiro pola antropóloga Esther Newton en outro libro, Mother Camp, que foi traducido hai 2 anos tamén por María José Belbel. E de verdad son libros como de referencia para quen lle interese pensar no xénero ao modo butleriano como drag, non? Bueno, pois aquí en Mother Camp, que é un texto do 72, Esther Newton recolleu os resultados da súa investigación levada a cabo a mediados dos anos 60 sobre as drag queen. E a Gayle Rubin debémoslle outros dous textos fundamentais. Un é aquel da que xa mencionei, aquel Tráfico de mulleres, pero outro, Tráfico de mulleres é do 75, pero o outro e sobre todo é Construindo o sexo, de 1984, un ensaio potentísimo que certifica a ruptura entre un feminismo entendido como análise desde o xénero e outro que se dedicará a un análise radical da sexualidade en liña cos estudios gais e lesbianos. Para Rubin, o xénero e a sexualidade, aínda que están íntimamente imbricados, constitúen dous ámbitos distintos da práctica social. Isto as feministas de entón non llo perdonaron nunca. Non dicir que o feminismo era o asunto do feminismo era o xénero e que o asunto ou que a sexualidade era o asunto. Do pensamento da disidencia sexual, non? Bueno, hai quen considera que a teoría queer comeza con ese texto. Rabin, seguindo a Foucault, demostra como a sexualidade tamén é un produto manufacturado polos discursos sobre a sexualidade. Son estes os que crean a sexualidade e non a inversa. Non hai unha sexualidade a priori sobre a que despois se escribe. Estes discursos crean unha sexualidade boa, normal, sa, natural, desexable, sexy, e unha mala, anormal, patolóxica, desviada, aberrante, de risco, repulsiva. Este dualismo organízase xerárquicamente ao redor dos eixos hetero, homo, monógama, promiscua, procreadora, non procreadora, gratis, por diñeiro, en parella, en solitario ou en grupo, mesma xeración, interxeneracional, só corpos ou con obxectos manufacturados, vainilla, BDSM. Entre a boa e a mala sexualidade levántanse as sucesivas fronteras sexuais e créanse as diferentes castas sexuais. Só a sexualidade boa puido ata moi pouco falar para contarse a si mesma. A boa sexualidade, a heterosexualidade e as convencións heteronormativas da intimidade que sustenta impiden que se construan culturas sexuais non normativas que, ademais, foron ferozmente perseguidas ata, na medida do posible, ser exterminadas. Criminalización e encarceramento, condenas a morte, patoloxización e terapias aversivas, electroshock, lobotomía, violencia LGTB-fóbica que vai do insulto á malleira e ao asesinato, foron e son o pan de cada día na historia das nosas comunidades. A comunidade heterosexual, en cambio, imaxínase a si mesma facilmente mediante escenas de intimidade, emparellamento e parentesco. Todo este entramado, este imaginario colectivo, é un exemplo do funcionamiento da heteronormatividade, que imagina como identidades criminais as formas de intimidade que non teñen necesariamente que ver co fogar, co parentesco, a parella, a propiedade ou a nación. Neste último sentido, as diásporas queer crearon redes transnacionais de grupos étnicos que sinalaron a profunda heteronormatividade do concepto nación. O feminismo xa desvelara o seu carácter intrínsecamente patriarcal. Sexualizar a cidadanía é pensar como as normas de xénero, sexo, sexualidade serven de prerrequisitos para ingresar como membro de pleno dereito do Estado-nación. A globalización trouxo consigo tamén unha imparable globalización queer. As loitas e activismos queer adoptan formas específicas en diferentes contextos culturais e xeográficos, e todas elas hibridan, levando a creba a idea dun queer branco e do primeiro mundo, pese á aplastante fortaleza e tamén aínda imperialismo cultural do norteamericano e europeocéntrico. Jasbir Puar, ela procedente de orixe paquistaní, norteamericana paquistaní, Jasbir Puar, no 2007 acuñou o concepto de homonacionalismo, o que tamén se referiu Lorenzo, para aludir ás formas en que os dereitos da comunidade LGTB son usados como excusa por discursos conservadores para afianzar posicións xenófobas contra un outro, xeralmente islámico, pero non só, fabricado e representado, é dicir, para que sexa percibido e sentido como atrasado, misóxino, homófobo e que pon en perigo o ideal de dereitos humanos construído nun occidente intachablemente igualitarista. E isto, como tamén comentou Roberto, é máis incriblemente chamativo cando a extrema dereita, non, usa os dereitos da comunidade LGTBI como unha forma de resaltar o profundo liberalismo europeo, no?, fronte a ese mundo atrasado, sobre todo islámico, pero non só islámico, non? E constitutivamente homófobo sempre. O homonacionalismo sérvese de ensamblaxes terroristas, así lles chama Jasbir Puar, non? Ensamblaxes terroristas, mestura de ortodoxias nacionalistas e religiosas, patrióticas, económicas, culturais, de discursos profundamente racistas que reescriben a supremacía branca e occidental en tempos da guerra contra o terror. Con todo, desanoar xénero e sexualidade trouxo certos problemas importantes. Articular xénero e sexualidade permite comprender as súas especificidades e as súas relacións e, en consecuencia, vincular teórica e políticamente os movimentos feministas cos queer. Como sinalou Judith Butler, e aquí a cito, debe ser posible afirmar unha serie de relacións non causales e non reductoras entre o xénero e a sexualidade, non só para asociar o feminismo coa teoría queer, como poderían asociarse dúas empresas separadas, senón para establecer a súa interrelación constitutiva. En calquera caso, e por certo, é un placer poder traducir a estas pensadoras ao galego, que eu saiba, Judith Butler non está traducida ao galego. Non? Unha falta aquí clamorosa. En calquera caso, nada disto tería sido posible sen o activismo e a determinación dunha xeración decidida a cambiar o mundo nas prodixiosas décadas dos anos 60 e 70. Bueno, e eso, por facer moi corta, e acortei o que puiden, non unha historia que é bastante máis larga, sinalarei estes fitos que xalonan o feminista lesbiano queer, que nos fixo feministas lesbianas queer, algunhas. Os 70 foron unha década de manifestos, que no ámbito do feminismo lesbiano inaugúrase co merecidamente famoso panfleto das Radical Lesbians, Woman Identified Woman. Eu traducín isto como a muller xino identificada, non? Onde definían o lesbianismo en termos de xino identificación. Para elas, lesbiana é unha das categorías sexuais en que os homes dividen a humanidade. Nunha sociedade non patriarcal en a que a sexualidade puidese expresarse libremente, as categorías patriarcais de homosexualidade e heterosexualidade desaparecerían. Non son descriptivas, naturais nin innatas, senón impostas polo patriarcado e no seu beneficio. 2 anos despois, Charlotte Vance, que formara parte das Radical Lesbians, publicou outro clásico, Lesbians in Revolt, no? La revuelta das lesbianas, onde, ademais de insistir na consideración do lesbianismo como xino identificación, propono como unha opción política. Aquí está a orixen dese famosísimo lesbianismo político do que escoitaríades falar, non? Bueno, pois como unha opción política, o lesbianismo como unha opción política que pode desmantelar o patriarcado e máis, no seu pensamento, seguir considerando o lesbianismo en termos de sexualidade e como unha conducta privada só beneficia, de novo, aos intereses do patriarcado. Finalmente, o lesbianismo político chega á súa maioría de idade no 1979 co manifesto das Lead Revolutionary Feminist, no que afirmaban: "Pensamos moi en serio que todas as feministas deberían ser lesbianas políticas. A nosa definición da lesbiana política é a dunha muller sino identificada que non folla con homes. Non significa obrigatoriamente ter sexo con mulleres." 2 anos antes, con todo, o Combahee River Collective, que se formou en 1974 como primeiro colectivo de feministas negras, publicara a súa memorable declaración onde, dende a propia experiencia de ser mulleres negras, lesbianas, socialistas e feministas, reflexionaban sobre a simultaneidade de opresións que rexeitaron tratar como experiencias singulares e superpostas, o que se solapaban, a clase, a raza, o sexo, a sexualidade. Dicían elas: "Os principais sistemas de opresión están imbricados." Máis tarde, Kimberlé Crenshaw, fundadora, unha das fundadoras da teoría crítica da raza, usará o termo de interseccionalidade para aludir ás complexas interseccións e interaccións entre identidade e relacións de poder. Todos os eixos de opresión, raza, etnia, xénero, sexualidade, clase, etc., conxúganse e fusiónanse de xeitos múltiples. Están embrollados, como dixera Gloria Anzaldúa en Borderlands, a fronteira. Gloria Anzaldúa era unha feminista lesbiana mexicana, chicana, autora, bueno, fundamentalmente de textos de creación, pero tamén de textos ensayísticos, e ela aquí en Borderlands, a fronteira, reflexiona sobre este embrollamiento de categorías, no? E di ela: "As lesbianas de cor, a máxima rebelión que poden emprender contra a súa cultura nativa é a través da súa conduta sexual. A lesbiana vai en contra de dúas prohibicións morais, sexualidade e homosexualidade. Sendo lesbiana e crecendo católica, adoutrinada como heterosexual, I made the choice to be queer." Esta frase famosísima e a usamos sempre como para exemplificar este cambio de entender o queer como unha decisión persoal. I made the choice, elexín to be queer, ser queer. Para algúns, isto é xenéticamente inherente, sigue dicindo ela. É un camiño interesante que se desliza continuamente dentro e fora do branco, do católico, o mexicano, o indíxena, os instintos. Non? Pois, entón, todos os eixos de opresión están imbricados. Non? A opresión de xénero forma parte dun conxunto de opresións e para acabar con elas hai que acabar cos sistemas político-económicos do heteropatriarcado, o imperialismo e o capitalismo. Esta declaración das Combahee River, deste colectivo de feministas lesbianas negras, esta declaración foi unha potente crítica tanto ao feminismo branco como tamén ao separatismo lesbiano. Doutra banda, o feito de que durante eses anos o lesbianismo tiverase deconstruído como unha identidade innata para considerarse unha elección consciente, elexida e política, o lesbianismo político, e certo tufillo a intelectualidade e condescendencia cara as lesbianas de pedigrí, aquelas que naceron e sempre foron e serán sempre lesbianas, houbo isto tamén se deu, non? Esta certa condescendencia cara ás lesbianas de pedigrí e de ambiente non intelectual nin politizado por unha banda, e por outro, por un moralismo antisexo bastante hostil cara ás formas populares de sexualidade e de representación lesbianas, fixo que moitas lesbianas de clase traballadora, lesbianas de cor, lesbianas prol sexo, prol roles butch fem, as lesbianas non universitarias e de cultura de bar, en fin, a amplísima maioría se sentiran alienadas dun movimento que non as representaba e que as consideraba alleas e mesmo desagradables. Os bares de ambiente eran o centro da vida social lesbigay e, como tales, desempeñaron o papel de verdadeiras institucións para a existencia das culturas e as subculturas homosexuais e para resistir ao estigma da homosexualidade e crear lazos e relacións de comunidade. A revolta de Stonewall é un exemplo soberbio de como as trans, as tolas, as marimachos e moitas deles negres e latines foron, non, que tanto incomodaban, non, aos movementos homófilos do momento, xogaron un papel protagonista e de primeira liña. É certo que a existencia de comunidades sexuais facilita a axencia, a identificación, a solidaridade do grupo e a acción colectiva. Pero ao pensar nas culturas e subculturas LGTBQ, é imprescindible pensar na importancia que ven adquirindo o interese cara á desmontaxe doutro binarismo, o binarismo urbano-rural e a súa xerarquía. Non se pode negar que existiu e existe un éxodo LGTBQ ás cidades, nin o papel que as cidades desempeñaron no xurdimento dos movementos de liberación. Pero non é menos certo que a historiografía LGTBQ descansou sobre, cando en realidad construíu, a idea estereotipada dunha vida capitalina, de comunidades sexuais que dan advenimento a subxectividades e identidades lesbianas e gais como as coñecemos actualmente, visibles, organizadas, asertivas, orgullosas. Fronte a elas, o rural imaxínase como provincia, provincianismo, ausencia, represión, soidade, illamento, intolerancia, persecución. E conscientemente ou non, se produciu unha teoría e un relato fortemente marcados pola metronormatividade, da que tamén falou Lorenzo. E claro, aquí en este contexto eu creo que hai que mencionar, como non, porque son un fenómeno global, mundial, incrible, non? O agroqueer de Monterroso, Lugo, non? Trascendeu fronteiras e está non como exemplo, non? En todas partes. Bueno, metronormatividade, sobre a metronormatividade, aseguráronse outros pares coa mesma estrutura e efectos parecidos: moderno tradicional, progresista conservador, visible armarizado, incluso occidental non occidental. Non resulta curioso que entender a sexualidade, por outro lado, non, como algo non monolítico e dunha peza, e isto quizá a min é o que máis me interesa últimamente, porque nos confirma que ás veces as teorías construccionistas pensamos que son teorías construídas dende as ciencias humanas e sociais, e ás veces, cando a propia bioloxía ven a darnos certa razón, é o momento de decir chapó, que ben pensábamos ou que ben pensamos, non? E isto sí que está ocurrindo agora, me parece sumamente e increíblemente interesante, non? Bueno, pois non deixa de resultar curioso que esta percepción da sexualidade como algo non monolítico e dunha peza, senón como algo construído, complexo e cambiante, en curso, viuse validada pola bioloxía, a ciencia por excelencia da natureza. Por exemplo, a xenetista Anne Fausto Sterling, en Corpos sexuados, do 2008, observou que no que se refire tanto ao sexo como ao xénero hai diversidade en todos os niveis da bioloxía humana, cromosomas, hormonas, xenitais, estrutura cerebral, en moitos dos aspectos que encaixan coa idea que temos de macho e femia e masculino e feminino. Pola súa banda, Cordelia Fine, esta vez dende o territorio da psiconeurociencia, no 2010, publicou unha investigación acerca de como os roles de xénero teñen un efecto nos nosos cerebros grazas á repetición das normas de xénero, confirmando así a idea de Butler de que a repetición das normas de xénero é a que crea o xénero e non a inversa. E para Cordelia Fine, no? O sea, demostra ademais como esta repetición constante das normas de xénero dá forma ás nosas conexións neuronais. Grazas á neuroplasticidade do cerebro, o xénero faise, pero tamén podería desfacerse xustamente e exactamente como argumentou Judith Butler 20 anos antes. A neuroendocrinóloga Shiri Van Anders, no 2013, ofrece unha lectura da sexualidade que a confirma como multidimensional, biopsicosocial. Cada suxeito, di ela, cada suxeito ten unha configuración, non unha orientación, unha configuración sexual única, producto das súas particulares condicións, que sempre son únicas, do seu corpo, a súa psique e o seu contexto social. Volvendo a unha historia ben coñecida, no 1990, na Universidade de California en Santa Cruz, na que traballaba e aínda traballa Teresa de Lauretis, organiza un congreso o que titula Teoría Queer. As conferencias foron un pouco máis tarde recollidas nun número da revista Differences. O éxito Teoría Queer, nunca se escoitara tal cousa, non existía, eh? O éxito do Sintagma foi fulgurante por dous motivos. Unha, pola audacia casi anatema de engadir ao venerable e académico sustantivo teoría o insulto queer. Teresa de Lauretis, bueno, participou no 1998 nun congreso en Vigo e alí contou isto que xa tamén é ben coñecido, en fin, que usou queer porque era a palabra que circulaba no argot do activismo LGTBQ para autodenominarse a sí mesmas bolleras, maricas, trans. Traducir teoría queer como teoría marica non está ben, non está ben, non debe facerse. Bolleras, maricas, trans, unha palabra paraugas baixo a que atopaba abrigo toda a fauna abigarrada e heteroxénea das sexualidades non normativas e antinormativas. Pero o subtítulo daquel congreso, Teoría Queer, era Sexualidades lesbianas e gais. E móstranse aquí dúas das características de queer que quero subliñar desde este mesmo momento. A primeira, o seu carácter de palabra franca da comunidade de pervertidas sexuais. A segunda, que a teoría queer ten as súas raíces nos estudos lesbianos e gais e estes son inseparables da teoría feminista. Aínda que a estrutura de queer sexa rizomática ou arborescente e os seus obxectivos tamén o sexan, aínda que poderían resumirse transformando o substantivo en verbo en queerizar, é dicir, volver extraña e sospeitosa a heteronormatividade, as súas institucións e o tipo de subxectividades, de sociedades e de saberes que produce e reproduce, ocultando coidadosamente o traballo de producción e facendo pasar pola forma en que as cousas son por natureza sen intervención humana. A heteronorma institucionaliza a idea da naturalidade da sexualidade, que parece xurdir espontaneamente como a auga dun regato, transparente, prístina. Con todo, a sexualidade humana parécese máis ás fosas abisais dos océanos, poboadas de formas de vida fantasmalmente extrañas. A intrínseca rareza da sexualidade foi a achega valiosísima de Freud e a teoría psicoanalítica á cultura. A relación de continuidade da sexualidade e o inconsciente é xa que logo da subxectividade e a identidade. Continuidade, entón, de sexualidade e inconsciente, subxectividade e identidade. A inherente mezcolanza na sexualidade de desexos e fantasías, como demostrou a psicoanálise, dá conta do potencial tamén inherentemente desestabilizador do suxeito de calquera ideal de identidade ou de identidades feitas dunha peza e para sempre. Pero non é da etioloxía da sexualidade do que veño a falar aquí, senón das súas políticas, da sexualidade como algo vivido en modos especificamente históricos e culturais e construída por discursos específicos. Isto implica que non hai ningún discurso sobre a hetero, homo, bi, trans, etc. É imposible de ter ou predecir o futuro dun sintagma que non fai senón expandirse, e cantos eran en internet había como canta, 32. Bueno, pois eu acorto a 5 ou 6 aquí. Non hai ningún discurso sobre a hetero, homo, bi, trans, etc. sexualidade verdadeiro, porque tampouco hai ningunha verdadeira hetero, homo, bi, trans, etc. sexualidade. Estas categorías se definen e crean prácticas ou comportamentos ou identidades sexuais que son culturais e históricas e non se traducen transparentemente a todas as culturas en calquera tempo. En Identification Papers, Diana Foss argumenta que, e a cito, a dificultade máis seria de deseñar unha política ao redor da identidade é o feito de que o inconsciente xoga un papel constitutivo na produción de identificacións. É unha tarefa formidable, se non imposible para o suxeito político, exercer un control estable e duradeiro sobre elas. Entón, e no mesmo fío que de algunhas preguntas que facía Lorenzo antes, entón, é heterosexual ou que é? Unha muller que ten unha sexualidade heterosexual, pero as súas fantasías eróticas son sempre lésbicas. É lesbiana ou que é unha muller que sempre mantivo relacións lésbicas, pero agora está nunha relación de parella cun home e aínda así segue definíndose a si mesma como lesbiana. É lesbiana ou que é unha muller que está nunha relación de parella cunha muller, pero non se considera a si mesma lesbiana. É lesbiana ou que é unha muller que ten sexo con unha muller trans non operada. É lesbiana ou que é unha muller que ten sexo con un home trans non operado. É lesbiana ou que é unha muller que non ten relaciones sexuais de ningún tipo, aínda que se identifique como lesbiana. A combinatoria de posibilidades é potencialmente infinita e as identidades pechadas producen monstruos, ortodoxias. Como di María Lugones, a monofilia e a pureza están cortadas co mesmo patrón. Volvendo á teoría queer, non se trata de que é, senón do que fai, ou mellor, desfai. Desde o mesmísimo principio, teóricas e teóricos queer sinalaron que definir queer era moi pouco queer. Porque, por exemplo, queer carece dunha lóxica fundamental e dun conxunto consistente de características, dixo Anne-Marie Lagos no 97, ou queer non refire particularmente a nada, é unha identidade sen esencia. Describe un horizonte de posibilidades cuxa extensión precisa e a heteroxeneidade do seu alcance non poden ser delimitadas a priori, dixo David Halperin. O queer define unha estrategia, unha actitude, articula un cuestionamiento radical de normas e ideas sobre o xénero, a sexualidade reproductiva e a familia, dixo Sandy Smith. En fin, non é xa que logo unha identidade ser queer, senón unha posición política e provisional, un conxunto de prácticas e saberes que desafían os saberes e as identidades normativas. Tamén se usa, vímolo, como abreviatura para dicir L, G, T, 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 B, Q, I, A, etc. Este sentido é o máis problemático porque para acoller a unha comunidade tan ampla de raros e raras e rares, queer estandariza e borra as diferenzas, os privilexios, as opresións entre nosoutras e nosotros e nosoutres, homoxeneizándonos nunha idealizada, pero en absoluto idílica comunidade, como unha gran e solidaria e feliz familia queer. E nada máis lonxe do que somos. Isto xa o sinalou outra vez Gloria Anzaldúa. Queer úsase falazmente como un paraugas onde queers de todas as razas, etnias e clases falsamente atopan acubillo. Ás veces necesitamos este paraugas para fortalecer as nosas filas contra estraños, pero ata cando buscamos acubillo baixo el, non debemos esquecer que homoxeiniza e borra as nosas diferencias. No 1998, en Vigo, Teresa de Lauretis mostraba xa un certo fartazgo e moitísima sospeita cara ao éxito apabullante do queer. Por unha banda, si queer é calqueira cousa que se enfronta á normatividade, si queer é todo o anormal, queer non é nada. Ningunha palabra pode ter un significado tan inmensamente aberto. Doutra banda, na teoría e a comunidade queer, gay, pero sobre todo lesbiana, convertéronse en obsoletos restos dun pasado pasadísimo de moda, de identidades osificadas e políticas asimilacionistas e conservadoras. Alguén comentaba antes no público que lesbiana, ou que tal vez o comentaba Lorenzo, non me acordo, que lesbiana era xa como que xa casi nadie se dicía lesbiana porque era como antigo, non quedaba como cutre, porque xa o moderno era ser queer, non? Bueno, pois efectivamente, termos como gay ou lesbiana convertéronse en obsoletos restos dun pasado pasadísimo de moda, de identidades osificadas e políticas asimilacionistas e conservadoras. Eu acórdome de cando as lesbianas éramos os patiños feos de todas as causas de xénero, sexo, sexualidades. Pero aquí estamos, insistimos, somos feministas lesbianas queer. A experiencia fíxonos non só derribar límites, senón cruzar fronteiras, atentas a este movimento de cruzar e entrecruzar, de tecer e entretecer amores, afectos, discursos, experiencias, activismos, a cambiar. Eu a isto chamo queer e o uso como verbo. Pero hai tamén no queer quen renuncia a ponerse un nome ou asumir etiqueta algunha, como se poñer nome a algo implicase pechalo para sempre, convertelo nunha categoría blindada, estancada e estanca. E iso, malia que sabemos, sen ningún atisbo de dúbida, que as categorías son porosas e, sobre todo, que interseccionan e hibridan co resto das identidades que nos fan, que todas, todes, somos mestizas, mestizos, mestices. Segue merecendo a pena insistir en que as categorías identitarias non existen fora ou antes da cultura e que a subxectividade constrúese sempre en relación a un outro, con os outros e co mundo, e que se está sempre en proceso, o mesmo que a vida. Dicir que a identidade é construcción discursiva non implica que podamos renunciar a ela. A identidade, por provisional que sexa, é imprescindible para ser, pero tamén para a acción colectiva. Por iso resulta tan valioso o concepto de esencialismo estratégico de Gayatri Chakravorty Spivak, ou entender a identidade como unha ficción necesaria, aínda que houbo quen lle chamou a mentira necesaria. Seguramente tamén, máis que como comunidade, sexa máis útil estratexicamente pensarnos como coalición. Nin a feminista, nin a LGTB, nin a queer somos exemplos de plácidas comunidades de intereses que se consensúan a través de negociacións racionais. Mais ben, somos movementos salvaxes nos que a defensa da nosa diversidade e as nosas diferenzas maniféstase nun estado de desacordo e desunión casi permanente. Quizás sexa esta a única forma de manexar a nosa profunda e enriquecedora diversidade. Isto ás veces o dicimos como unha forma de consolarnos, eh? A nosa profunda e enriquecedora diversidade. Porque a nosa política é antiasimilacionista, e porque a nosa política é antiasimilacionista, prefiro con Jack Halberstam os feminismos o que el, antes Judith Halberstam, autora de Female Masculinities, no?, de feminidades de muller, masculinidades de muller, digo, agora Jack Halberstam chamou os feminismos sombríos, eses que, di el, perturbaron as formas máis aceptables do feminismo, que están orientadas á positividade, á reforma e á integración, no canto de cara á negatividade, ao rexeitamento e á transformación. Os feminismos sombríos non operan baixo a forma do adecuarse do ser e do facer, senón baixo as formas escuras e sombrías do desfacer, do desarmar e do transgredir. En España hai xa tempo o grupo de traballo queer, e xa tempo, o sea, hai como 10 anos, 10 anos, e eso é como se non pasara o tempo. Ás veces parece que non pasa o tempo, que o que se di, o que se pensa, o que se escribe non tivera efecto. Pois, fai 10 anos o grupo de traballo queer invitaba o feminismo a queerizarse. E dicían: "Facer unha aposta polos feminismos queer require atender a como as diferentes opresións están articuladas, a como o racismo, o clasismo e o heterosexismo se reproducen violentamente na nosa cotidianidade e evitar a saída fácil de fixar a priori unha exclusión primaria, sexa xénero, sexa sexualidade, sexa sexo, sexa cor, raza, etc., etnia, en fin. Por iso, o queer non debe anular as diferentes diferenzas e as implicacións vitais que supoñen, e non presumir un suxeito político xa formado, e non presumir un suxeito político xa formado nin unha axenda política establecida e fixa a priori. Máis dunha década despois, incomprensiblemente, no feminismo académico español mainstream e a veces, teño que dicir, mainstream, segue reproducindo heteronormalidade e binarismos e bioloxicismos. Creo que as feministas lesbianas queer somos a distopía dese feminismo académico dualista e heterocentrado. Pero o mundo móvese. Queer no século XXI non é utópico, senón atópico. O seu exceso en si mesmo produce efectos de distorsión de calquera binarismo. Aínda que resulte paradoxal, como feminista lesbiana queer, sigo defendendo a necesidade, desde unha perspectiva política, de reivindicar palabras como lesbiana ou bollera ou marica ou gay, porque nos definen antes de que teñamos conciencia diso. Tamén para desactivar os seus usos homofóbicos, aínda que activar o erro necesario ou a mentira necesaria da identidade pareza tampouco queer. Grazas. Eu non sei como vos atopades, eu estou francamente abrumado e agradecido pola túa facilidade, no, pois para conducirnos neste relato e a túa facilidade para ir desgranando, no, conceptos que moitas veces son complexos e debates bueno, insisto, complexos, pois por achegárnolos aquí. Abrimos entón unha quenda de preguntas, suxerencias, debates, comentarios, que se alguén quere comentar algo ou facer algunha pregunta, este é o momento. Bueno, teño que dicir que estou acostumada a que me dean por todas partes cada vez que digo isto de feminista, lesbiana, queer, e acabo dicindo que hai que manter estas palabras con orgullo, e hai que dicirse orgullosamente, seguir dicíndose orgullosamente lesbiana, marica, bollera, trans, non? Porque son efectivamente palabras aínda cargadas de homofobia e que nos definen mesmo en contra da nosa vontade. Polo tanto, eu creo que hai que apropiarse sempre, sempre, sempre hai que apropiarse da linguaxe. Debemos nomear, o sea, debemos usar a linguaxe como unha forma de autonominación, de autodenominación e, dende logo, sempre, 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 dende o orgullo, nunca deixar que nos nomeen, en fin, non só que nos nomeen, é dicir, non deixar que falen por nós, pero non falar tampouco nos seus termos. Apropiarse da linguaxe é vital para a nosa supervivencia. E eu digo isto tamén, en fin, saíndome deste marco, pero cando leo as traduccións de algúns destes libros de teoría queer ou de experiencias queer, por exemplo, é chamativísimo que traducen en masculino. E como pode... O sea, por exemplo, este libro de Jack Halberstam de Feminismos sombríos, que de verdade invito a que pasedes por este libro porque, bueno, unha parte despois, teño que dicir que fai crítica das series de películas desas que eu non vin, desas de animaliños, de ballena esa que deixan libre, ou non sei que, de series destas de dibuxos, de animación, de Disney, eso, vale. Unha boa parte do libro é eso, pero despois hai esa parte dedicada aos feminismos sombríos. E todo o tempo fala en masculino. E eu digo, pero, a ver, a persoa que traduciu isto non se dá conta que para falar de as, os, es, queers, non pode usar o masculino. Entón, é imprescindible que nos apoderemos da linguaxe para non deixar que a linguaxe malfale por nós, nos malinterprete, ademais, non? Nos diga mal, nos nomee mal, nos... É dicir, que estou facendo aquí unha defensa porque nos va a vida en isto, de un uso da linguaxe inclusiva, dun uso da linguaxe que non fale en masculino. En cada segundo, o sea, asumir ser algo, quero dicir, implica tamén vivir como eso, non? Ser feminista, ser lesbiana, ser queer, sabemos que É unha vivencia que levamos á vida e que levamos ás nosas casas, que non é só algo do que leemos ou do que charlamos e conferenciamos, non? Vivir como unha lesbiana, como unha feminista, vivir como un gay, vivir como unha persona queer, vivir como unha persoa trans, implica, e sobre todo, implica vivir cada día, cada segundo da vida, e cada segundo da vida, incluso mentre soñamos, usamos a linguaxe. A linguaxe non nos abandona nunca. 24 horas do día, 365 días ao ano, e eso multiplicado polos días que vivamos, esos. Si non usamos unha linguaxe incluída, seguimos facendo patriarcado, heteropatriarcado. Así que fixadevos esta importancia da linguaxe. E dito isto, me abro ás vosas se hai algunha pregunta, sí. Bueno, pois parabéns, eu creo que xa o dixo Quique, estamos aquí en estado de ai, que ben, canto pensamos con orgullo nos fixetes pensar. Moitas grazas, a verdade. Eu solamente unha cuestión que dixetes, porque dixetes tantas cosas aquí arriba, que tamén collimos notas, despois a volveremos a ver como claro, a partir de mañá están colgadas os vídeos, volveremos a ver xa con máis detenimento, parando, collendo, pero hai unha cuestión que sí, o de apropiarse da linguaxe, efectivamente, tamén co que significa apropiarse da linguaxe, supoño, porque vai cambiando, como te dicías, es fluido na nosa vida e no noso pensamento. Me preocupa moito isto da exclusión primaria, porque sí que estamos nun momento, polo menos eu o que vexo no feminismo a nivel do Estado, onde temos certos debates como, outra vez, no, que non, o sea, de verdad, o eu que xa me sinto moi maior para volver a escoitar se existen contradiccións primarias, como? Mande outra vez. E que é o importante, que é o central, que volvemos a escoitar iso no ámbito dos debates feministas, é dicir, que outra vez que son as mulleres, hombre, pois non sei, no, xa non o sabía fai moito tempo, agora ni idea. Entón, como este concepto que ti nos propós, no, de coalición, de, non sei se es recoñecemento mínimo de que estamos situadas e que o que é unha exclusión primaria varía segundo quen sexas ou segundo o momento da vida no que estés. Entón, como facemos un pouco para volver a tecer con ese feminismo mainstreaming do que falabas, que non solamente está na academia, sino que neste momento pois tamén está en unha parte importante do movimento da rúa? Como, non sei, como tecemos ou como nos coaligamos ou como por lo menos nos recoñecemos? Como crees? Pois esa é a pregunta do millón, como tecemos xuntas? Como tecemos xuntas? Pois eu creo que teño a mesma sensación que ti, Carme, ás veces, cando digo, pero aquí outra vez, o sea, pasaron décadas e aquí estamos outra vez, o sea, é que non aprendimos nada e que, o sea, lemos e o que lemos se nos olvida porque non o incorporamos ás nosas vidas. Que nos está pasando? E sobre todo, o que me preocupa a min é que hai un feminismo que sí é mainstreaming, o sea, sí que sigue que é un feminismo curiosamente conservador, e para mí isto é un oxímoron, eh? Feminismo conservador eu non o podo concebir, porque ademais é un feminismo excluinte, o sea, se defende o seu dereito como para dar carnés de feminista, repartir carnés, prebendas, o sea, e isto, non sei, o sea, temos loitado tanto para chegar hasta aquí. Entón, eso para min é do máis preocupante e eu, claro, digo, é que eu con estas non quero conversar, non quero saber nada destas. Chegar a acordos é imposible, non sei, pero ao mesmo tempo non teño a solución, porque de verdade que ás veces escoito algunhas destas feministas e eu o que quero dicir é: ti non és feminista. O sea, ti és incluso antifeminista. E entón, claro, é así. Entón, unha que fai? Levántase da mesa e... Pero ocupan tanto espazo e, por certo, teñen uns foros tan... Non? Exacto, e coberturas interesadas que... Que facemos? Que facemos? Que facemos? Aquí, eu de verdade que a mí me dan ganas de levantarme da mesa, pero Bueno, lo primero, darte mucho las gracias por validar esa necesidad de incluir la perspectiva lésbica dentro del feminismo como una herramienta que rompe el discurso de la contraposición constante contra los hombres, ¿no? Y abre esa posibilidad de fronteras y de ser en tantos ámbitos, ¿no? Porque de muchas maneras, sobre todo, bueno, a nivel contemporáneo en España, el acceso a ese tipo de teorías es muy limitado y parece que el discurso feminista ha sido completamente fagocitado por el feminismo, ¿no? Las feministas cansadas de luchar, sobre todo las jóvenes y menos preparadas, quizás se sienten muy amparadas por el movimiento feminista, se dejan llevar por esa corriente, protegidas por un grupo donde antes se sentían muy solas, ¿no? Y no han encontrado y siguen sin encontrar un espacio propio que está en gran medida acabando con el movimiento, ¿no? Por otra parte, me ha fascinado esta constante contradicción dentro de tu discurso entre la necesidad de la palabra y la necesidad de deshacerse de la palabra, ¿no? O sea, cómo la palabra facilita el empoderamiento dentro de una entidad subjetiva que nos imponen desde fuera, pero también a la vez limita simplemente la posibilidad de ser de otras maneras, porque es constructora, ¿no? Entonces, tú, bueno, al ser especialista en literatura comparada, has venido presentando un discurso primordialmente intelectual y académico, pero supongo que estando especializada en estudios queer como Pablo, etcétera, supongo que se pueden ver quizás más posibilidades discursivas, no tanto en la palabra, sino en la expresión artística, porque politiza de una manera muy diferente la expresividad, ¿no? Lo que hablabas tú de la performatividad. Entonces, bueno, esta ha sido mi interpretación de lo que has dicho. No sé si estoy yendo por el camino correcto o no. Me encantaría que nos proporcionaras ejemplos de esa expresividad plural, queer, que sin definir o sin dar la posibilidad a que una palabra alguien se la apropie con fines políticos que rompan el discurso queer per se, lo faciliten. Expresiones artísticas que faciliten dentro de la literatura, artísticas, el cine, artísticas. El documental. Sí, porque necesitamos también nutrirnos mucho más allá de la palabra a través del sentimiento, que es la expresión artística por excelencia, es la última frontera de la libertad humana, para mí yo creo que es el arte. La literatura lo incluye, por supuesto, pero bueno, hay muchos otros medios, ¿no? Supongo si nos puedes facilitar alguna. Bueno, mira, o territorio do artístico é riquísimo en manifestacións. Eu creo que no territorio, incluso hasta digo que creo que é máis na representación nas artes visuais, sobre todo, incluso máis que no territorio da literatura, que se ten enfrontado e destruído representacións, a representación estable do corpo feminino e das sexualidades normativas, o sea, no territorio das artes, dende, non sei, me estaba acordando agora dende, fíxate que nos 70 tamén xa houbo un colectivo que se chamaron Guerrilla Girls, que non las Guerrilla Girls, non, porque se lee da mesma maneira que, pues, non, que dicían isto, que nos museos só entraban as mulleres si eran as retratadas ou si estaban espidas. Quero dicir que no territorio das artes visuais está prácticamente, o sea, non deixa de asombrarnos cada día, con máis manifestacións en este terreno. En Galiza. Eu me estaba pensando en Laszlo Perlman, estaba pensando, ahora que preguntabas, no documental de Fake Orgasm, por exemplo, que o podes atopar na rede. Laszlo Perlman é un artista visual, fai performance non no sentido filosófico do que estábamos falando do termo, sino no sentido artístico, no? Bueno, eu recomendo se podes botarlle un ollo. Hai un documental que podes atopar na rede e ademais está comentado por Judith Butler, ten cortes así. Bueno, está curioso, sí. Eu, bueno, por traer a unha artista galega aquí, eu digo Azu Vieitez, Azucena Vieitez, por exemplo, por aí é unha das tamén históricas do tratamento do xénero, sexo, sexualidade no mundo do visual, non? E, dende logo, creo que no terreno da literatura, creo que ningunha lesbiana que se precie pode non ler o Borrador para un diccionario das amantes, onde Monique Wittig inventa un diccionario. Hai que ler a Monique Wittig porque non hai ninguén chegou tan lonxe como Monique Wittig. Monique Wittig inventa a linguaxe. Es que é apasionante, incrible. Está, bueno, é tan pouco coñecida e, sin embargo, é que creo que non hai ninguén, non hai un máis aló de Monique Wittig, non hai. Monique é como non plus ultra, o sea, é incrible. E Borrador para un diccionario das amantes, inventa un diccionario lesbiano, de linguaxe lesbiana, increíble. Por ali había outra. Hola, muchas gracias, moitas gracias. Mira, eu simplemente quería comentar unha sensación que teño co tema do feminismo, é que a veces veño aquí e te escoito decir lesbiana, queer, ai, digo, que maravilla, pero é que a sensación que eu teño é que hai como eso que se fala tanto da doble velocidade, non? Logo vou ao meu traballo, traballo nun hospital, son enfermeira e aquelo é terrorífico, o sea, xa os compañeiros, os supervisores son todos homes, non consigues que te reconozcan académicamente. Bueno, xa non falo de ir a ver a miña nai, porque aí se te pegas un tiro directamente, non? Non. Quero dicir, hai esa idea, non, de que como que ides moi pa diante, pero que queda moitísimo por atrás. E a mí me gustaría poder, non sei, transmitir esa sensación, non? Eu a veces, claro, me poño a ler a Simone de Beauvoir e digo, va, está moi pasada. Para nada. Todos os días me encontro con, volvo a confirmar que sigue existindo, non? Todo o que ela denunciaba. Entonces, non sei, é simplemente esa sensación, non? De que me parece maravilloso, pero que esa doble velocidade que hai como con tantas cousas, non? De que está, sobre todo porque eu estou vivindo un pouco esa esquizofrenia, non? De traballar nun ambiente tremendamente patriarcal, porque creo que non hai nada máis patriarcal que a sanidade, e despois ves aquí a estos o consello e dis, guau, que maravilla, non? Bueno, simplemente comentarvos eso, non? Sí, claro, vivimos no patriarcado. O sea, ti dis, non hai nada máis patriarcal que a sanidade. Eu diría, non hai nada máis patriarcal que a universidade, non hai nada máis patriarcal que vivir, non sei, no agro, non sei, en todas. Vivimos no patriarcado. Eu, ás veces, teño unha ilusión que me fai. A ver, creo que todas temos a sensación de desencanto. Ás veces hasta nos vence o desencanto, non? Pero claro, outras veces, por exemplo, vamos a unha mani feminista ou vamos a mani do orgullo e pensamos, isto podería ser así sempre, non? E porque podería ser así sempre, eso nos permite imaginar que podería ser así sempre, pero que as cousas non se fan soas, que non camiñan soas, que hai que estar aí para facelo sempre, para facelo sempre posible, hai que estar aí. E sí, é custoso, custa. Por exemplo, traballando na universidade, mira, hai cousas como que entre academia, isto que se chamou o feminismo da academia e o feminismo da rúa, e sabes que mal se levaba eso, o sea, te dicían: "Eres unha feminista académica", ti que vas a saber si eres unha feminista académica, non? E claro, eu digo, en todas partes nos xogamos cousas, na academia tamén nos xogamos o futuro do noso traballo, porque ninguén nos vai a citar, os nosos traballos non se van ler, en fin, todas arriscamos, todas, todos, todes arriscamos, pero é que a vida ten risco. A vida é consustancialmente risco. E se non facemos eso, a ver, non sei como poderíamos dormir polas noites, sabes? Que canción de cuna nos podíamos cantar para dormir ou que marca de pastillas tomaríamos para dormir se non fixésemos isto, sabes? Se non fixésemos isto pequeno, pequeno, cotiá, vivir unha vida feminista, vivir unha vida lesbiana, vivir unha vida queer. Eso no, o sea, eso non o deixas cando chegas a túa casa, dis, por fin xa son. No, eso o levas contigo a todas partes, porque somos o que somos e quen somos. E nos xogamos a vida, sí, pero, insisto, a vida é risco. Ninguén nos di que vayamos a salir aquí por esa porta e caigamos polas escaleiras e xa está, e se acabou a vida. Pois a vida é así, riscosa en todo, e máis vale, creo eu, máis vale arriscarse aquí, porque este arriscarse aquí é moi gustoso. Porque dá moito gusto. Pese ao difícil, o sea que sí, pese ao difícil e pese ao complicado que é enfrontarse ao mundo. Sí, bueno, yo suelo leer algo de teoría queer, pero evidentemente ni de lejos con la erudición que hoy nos has manifestado y con la reflexión profunda que ya arrastras, ¿no?, y que expandes. Y a mí, que me toca vivir a veces aspectos prácticos, ¿no?, de lo que significa la diversidad, siempre me ha causado una pregunta que quiero transmitirte, ¿no? La relación que tiene. Estamos denunciando la plasticidad del género, la plasticidad del sexo, la flexibilidad que en el fondo se ve influida por todos los parámetros sociales, educativos que arrastramos cada una de nosotras. Yo me reconozco como persona de mi tiempo y de mi sociedad, aunque me voy reinventando y me voy reconstruyendo cada cierto tiempo, pero detrás de toda identidad, detrás de toda sexualidad, detrás del acceso al sexo, yo identifico un mecanismo de deseo. Y a mí siempre me ha causado inquietud la relación de toda esta plasticidad social y de todo este aprendizaje social con el deseo. O sea, ¿dónde está la frontera de lo que es constructivo y de lo que es atávico, o de lo que es, no sé si biológico, salvaje, natural, no sé cómo expresarlo, ¿no? Porque, claro, a mí me toca ver, por ejemplo, pues mujeres de Arabia Saudita, transexuales, que en un momento dado toman la decisión de ponerse un burka y salir a la calle, sabiendo que van a morir. O sea, y esa es una decisión que yo no sé hasta qué punto todo el influjo cultural que quieras, ¿no? Pero ahí hay algo muy sentido. O sea, ahí hay un deseo que al final prima sobre todo lo demás, ¿no? Entonces, para mí siempre es la incógnita, ¿no? Y quiero tu opinión, porque tú has reflexionado mucho sobre la relación entre el deseo y todo este mecanismo entramado educativo y social que hemos creado, ¿no? Y cómo se relacionan y dónde están los límites, si es que los hay, o no. Claro, pero en tu pregunta, el deseo, ¿te refieres al deseo de libertad o al deseo sexual? Porque había estas dos cosas, ¿no? Es que es un deseo sexual, pero es un deseo que también es de identidad. O sea, y está muy entremezclado. En el fondo es una interpretación de ti misma. Es el deseo de manifestarte como te sientes, que es muy profundo y que, por supuesto, tiene un contenido de sexualidad y que, por supuesto, tiene un contenido que va más allá. O sea, es de cómo te interpretas a ti misma en el mundo, ¿no? Y entonces ahí es donde digo, jo, ¿y qué parte no viene de toda esa educación que hemos recibido y de todos esos patrones que hemos recibido? O sí, o viene todo, no lo sé. Para mí es una duda, porque es no sé, es decir, la barrera entre poder reconstruirnos según nos vayamos conformando por educación, o que siempre va a haber alguna parte que de alguna manera pues brota, ¿no? Es decir, y que va a formar parte de nuestras identidades, nos guste o no. Es decir, es una duda, no lo sé, ¿eh? Por eso te la transmito. Mira, yo, Freud en uno de sus textos decía... fíjate, la pregunta sobre el deseo, a la pregunta sobre el deseo, decía él, literal es esto, dejemos que respondan los poetas. Pero, y además es que era a la pregunta sobre el deseo femenino, y decía, dejemos que respondan los poetas. Imagínate, la respuesta a la pregunta del deseo yo no la conozco, No sé, creo que nadie, creo que nada, no hay ningún saber que nos responda a la pregunta sobre el deseo. Lo que sí sé es que el deseo también, o sea, quiero decir, soy de las personas que, por ejemplo, como lesbiana, a mí siempre me han gustado las mujeres, siempre he deseado a mujeres. Hay otras personas que te dicen que su deseo es otro y que el deseo cambia. No tengo ni idea de cómo y además por qué deseamos a unas personas sí y a otras no. O sea, ¿qué pasa ahí? ¿Qué nos hace desear a una persona? Esto no se sabe nada acerca de esto. O sea, las poetas también han hablado de deseo bastante. En poesía, la poesía de mujeres ha hablado mucho de deseo, ¿no? Esa pregunta no sabemos por qué, no, nadie sabe, quién sabe por qué deseamos. Me gustaría preguntároslo también, Marina, ¿por qué deseamos? Y por qué? Claro, porque además, fíjate que no deseamos finalmente siempre a la misma persona. El deseo está en curso, en marcha, se mueve, cambia, se mueve de lugar. ¿Por qué no deseamos siempre? No, en el deseo no hay siempre, en el deseo no hay siempre. No, entonces el deseo. ¡Fua! Como xa imos un pouco pegadas ao tempo, imos dar a última palabra. Penso que había algunha máis por aí. Sí, damos unha máis, se vos parece ben, ou damos, abrimos Paso ao desexo de comer. Pois quedan dúas, verdad? Quedan dúas. Bueno, pois damos paso a estas dúas preguntas e xa pechamos a sesión. Moi bo día. Eu nisto poñer moito, moito en valor que haxa mulleres como Carme Adán que nos permita establecer estes espazos de crecemento e a vez un pouco sentir que non somos bichas raras, non? Sino que hai un mundo, un pensamento colectivo onde nós tamén nos podemos encontrar. E a vez non quería tampouco perder a ocasión de xuntar de algunha maneira dous factores, non? É dicir, o estudo que ten feito a Carme Adán sobre o feminicidio e a propia construción da identidade LGBT ou entidade queer. Que significa isto? Que para min sería moi importante que de alguma maneira trasladáramos eses pensamentos desde o feminismo académico, non?, á vida real e saber de que maneira ese lesbianismo patriarcal logo se traduce nas propias relacións de violencia de xénero. Non? Así que para vindeiras xornadas que vai haber, por favor, creade eses espazos, porque investigar, ter datos, conocer, pois leva a mellor non sei, a permitirnos soltar lastres heteropatriarcais que temos todo o mundo. Así que gustaríame, de alguma maneira, escoitar das dúas este cruce de factores, non? Neste caso, bueno, do que vos comento. Por último, o tema do desexo, sí que me gustaría comentar, e creo que é un enfoque común a todo o mundo, creo que sí que temos respostas, que cada quen ten a súa resposta, e o desexo sexual é por sí unha cuestión xa prohibida a todo o mundo, non? Entón, se ti pensas no desexo sexual como con unha infinidade de estímulos prohibidos e demais, se a xente pudera dicir de verdade o que desexa, aí entraría unha barbaridade de cousas. Entón, de feito, non sei, imaginade, pois se nós puderamos pechar os ollos e deixar que entrara aquelo simplemente que nos dera placer, non? Que nos dera gozo, e correspondendo a esa búsqueda de principio do placer, en verdade, calquera cousa entraría que nos dera placer, non? E aí evitas os corpos, os xenitais, evitas todo, só te centras no placer permitido desde a fantasía, ao mellor, non? Terrenal. Así que, máis nada, gracias e, por favor, Carme, Beatriz, cruzade factores, xa que sodes vos quenes sabedes. Bueno, farémolo. Farémolo, farémolo. Sí, a última. Bueno, eu un pouco polo que iba Marina, pero que? Ah, que me miras así rara, digo, pero eu levo as crianzas, non? Un pouco reflexionar sobre estas crianzas trans, que é o que nos toca, non? Como estas crianzas educadas para, en fin, medrar sendo do sexo asignado, se rebelan en contra da súa educación, das familias, do entorno, e con 3, 4 anos impoñen a súa maneira de vivirse como sexa, non? Entón, que opinas ti desta... Bueno, eu chamolle a revolución trans, non? Nada menos. Que opinas? Por qué? De onde sale isto de repente, estas crianzas empoderadas que se rebelan contra todo e que nos fan ver que, en fin, que corpos, que a todopoderosa bioloxía pouco ou nada ten que ver con identidade? Claro, eu tamén lle chamo revolución trans, como a ti. Sí, e creo que a transexualidade para min demostra como casi ningunha outra cousa que efectivamente. As nosas ideas, non, sobre sexo, xénero, de sexo, son dispositivos reguladores e que algunhas crianzas, algunhas destas pequenas criaturas teñen dende así, coa súa mera existencia demostran que somos capaces, que poderíamos ser capaces, non, de liberarnos de todo isto, que a cultura finalmente non nos machaca ata o punto de facernos caber nos moldes de xénero, sexo, de sexo, non? Onte en Vigo facía o colectivo Nos Mesmas, o colectivo de lesbianas, presentaba unha pequena exposición de fotografías de alumnado da Facultade de Belas Artes que se titulaba "O marco do xénero", non era o marco do xénero, era o molde do xénero, moldear xénero, bueno, algo así. E claro, moldes de xénero. E efectivamente es que non claro, esta cultura é unha especialista en crear moldes e facernos caber, non? E tantas veces esta estructura, este molde a mí me recorda a primeira vez e única vez na miña vida que vin de cerca, o sea, que vin un zapatiño destes dunha muller de aristócrata chinesa, o sea, es que moldes, caber, non? E é como o leito de Procusto, o que non cabe en ese molde hai que cortalo. Entón, eu creo que todas as persoas estamos feridas, estamos cortadas a medida dese molde e que algunhas persoas teñen, casi diría sorte, fíxate, dende ben pequenas de non caber e de non deixarse caber. Pois moitas gracias, reiteramos o agradecemento. Retomamos a sesión pola tarde ás 4:30 coa presentación da profesora Marina Sáez. Moitas gracias, ata logo.